Para elaborar o salmón en cama de verduras envuelto en follado son necesarios os seguintes pasos. Comezamos por lavar ben as cabaciñas. Cortamos unha en cadriños pequenos e reservamos a outra que se usará para asar ao mesmo tempo que o salmón. Cortamos os allos tenros malo allo porro en anaquiños pequenos e reservamos. Poñemos unha tixola a lume medio, botamos 3 culleres de sopa de aobe e cando comece a ferver o aceite botamos con moito cuidado as verduras que temos cortadas e deixamos que se pochen sen dourar moito. Cando este preparada, retiramos do lume e reservamos mentres preparamos a masa. Collemos unha bandexa do forno e forrámala con papel de forno ou podemos aproveitar o que trae o propio follado que temos a temperatura ambiente. Colocamos o follado no centro da bandexa e colocamos a cama das hortalizas que temos pochadas no centro da masa. Salpimentamos o salmón e colocámolo enriba da cama de cabaciña separando un poquinho cada posta, para poder dobrar a masa e cortar mellor as dúas porcións. Despois de colocar as postas, tapómolas collendo a masa que queda libre, a ambos os lados e presionamos un poquinho para que quede ben selada. Pechamos os laterais de maneira que teña forma como dun caramelo, pinchamos a masa con un garfo para que o vapor do salmón poida sair ao cocer o forno. Collemos a cabaciña que tiñamos reservada e cortámola en touros non moi finos non moi grosos. Colocámola ao redor do follado na bandexa e botámoslle unhas gotiñas de aobe. Encendemos o forno con temperatura a 200 grados. Levamos a nosa bandexa ao forno entre 25 e 30 minutos. Cando estea dourado retiramos e servimos.